sin casi máis dun ano que a dei sobre vacunación de adulto e hoxe vou a falar da profilaxis antimicrobiana en pacientes inmunodeprimidos. No índice, destacar que vou a desarrollar principalmente os tipos de profilaxis bacteriana, fúngica, vírica e infección tuberculosa. En canto á importancia de infección no paciente inmunodeprimido, nos que a alteración do sistema inmune vai ser tanto debido á propia enfermedade que padecen, as neoplasias, enfermedades sistémicas reumatolóxicas e tamén os tratamentos que precisan para tratar ou controlar estas enfermedades. Pensa en quimioterápicos, inmunosupresores como corticoides e anticorpos monoclonales. Isto supón un risco de progresión da enfermedade, porque ter unha infección hai que suspender o tratamento de base. A alteración do sistema inmune vai conferir un maior risco de sufrir infeccións e de que as infeccións sexan máis graves. Ademais, pode haber un retraso no diagnóstico, xa que as infeccións podense presentar de forma atípica, como, por exemplo, unha neumonía sin infiltrado por causa de neutropenia. Ademais, a mortalidade é maior no grupo de pacientes inmunodeprimidos. En canto aos obxectivos da profilaxis antimicrobiana, está a reducir infeccións oportunistas como a tuberculosis, o pneumocitos Girovechi ou determinados virus, disminuir a mortalidade e evitar hospitalizacións e reingresos. Esta diapositiva é reciclada e modificada da sesión de eosinofilia, no que consta que cribado hai que facer aos pacientes antes de inmunodeprimilos. Un cribado habitual con seroloxías de hepatitis, sífilis, virus, como sarampión, varicela, no caso de que se vaya a iniciar natazilizumab, virus JC, un test de IGRA, e despois cribado en función da procedencia do paciente, se son inmigrantes e se algún destes cribados dá positivo, habería que poñer un tratamento profiláctico. Na profilaxis antimicrobiana é fundamental diferenciar as estrategias de intervención para optimizar o uso de antimicrobianos e minimizar a toxicidade. Temos tres tipos de estrategias en canto a profilaxis. A profilaxis en sí, que é a administración de fármacos a pacientes nos que non hai evidencia de infección, ben sea clínica ou microbiolóxica, para prevenir a adquisición desa infección a reactivación dun patóxeno. Como podería ser o caso da infección tuberculosa latente ou o pneumocistis Girovechi. Outro enfoque é o tratamento anticipado, que é a detección temprana dun marcador de replicación ou presencia do patóxeno mediante probas diagnósticas, como pode ser a PCR, nun paciente que está nese momento asintomático e se decide iniciar tratamento antes de que aparecen síntomas. Isto utilízase sobre todo no caso do citomegalovirus para evitar a toxicidade hematolóxica que pode ter o tratamento con valganciclovir, por exemplo. E despois temos o tratamento precoz, que é o tratamento empírico, que é o inicio inmediato de antimicrobianos ante a aparición de síntomas, como a febre en pacientes neutropénicos, sin esperar a confirmación microbiolóxica. Nesta diapositiva vemos cales son os grupos de pacientes inmunodeprimidos principais hematolóxicos, sobre todo os que máis inmunodeprimidos van a ser os tratamentos de inducción, os pacientes que reciben tratamento de inducción para leucemias agudas, os que reciben trasplante de proxenitores hematopoyéticos, sobre todo en alotransplantes, os trasplantados de órgano sólido tamén, oncolóxicos, pacientes con infección por VIH, sobre todo se o nivel de CD4 está por debaixo de 200, pacientes que reciben anticorpos monoclonais e outros inmunosupresores, pacientes que reciben corticoides a dosis de máis de 20 mg día durante máis de 14 ou 28 días. Hoxe vamos a tratar o tratamento profiláctico ou anticipado nese grupo de pacientes, centrándonos en cada tipo de enfoque, ben sea bacteriana, fúngica, vírica ou infección tuberculosa. Vemos neste cadro que os pacientes máis inmunodeprimidos van a ser os hematolóxicos, sobre todo trasplantados, tanto de proxenitores hematopoyéticos como trasplantados de órgano sólido, e tamén os pacientes con VIH. Se ven neste cadro non se ve, non queda tan claro, que hai menos azul, sí que o tratamento profiláctico de infección oportunista en pacientes con VIH é un tema moi extenso que daría para facer un par de sesións,
e non vou a profundizar nel. Recordar que hai un documento de GESIDA onde ven moi ben especificado mediante tablas moi visuais tanto o tratamento de primeira elección como segunda e a duración do tratamento profiláctico indicado. Este guión que vou presentar sobre a profilaxis antimicrobiana en pacientes inmunodeprimidos está basado na biografía que consultei, pero hai que recordar que a profilaxis debe ser escollida tendo en conta as particularidades de cada área e debe estar basada en guías de práctica clínica e protocolos actualizados. Según a epidemioloxía de cada centro, polo que dun lugar a outro vai a variar as opcións propostas e non vai a ser en todos os sitios igual como digo aquí, basicamente. A profilaxis bacteriana só se considera en pacientes que reciban quimioterapia melotóxica e que provoquen neutropenia grave que dure máis dunha semana. A neutropenia grave defínase como a neutropenia por debaixo de 100 células microlitro e prolongada, máis de 7 días de duración. Este tipo de neutropenia ten lugar sobre todo nos pacientes que reciben tratamento para antes dun trasplante de progenitores hematopoieticos, sobre todo en allotransplante, e tamén nos pacientes que reciben tratamento de inducción para leucemia aguda ou síndrome mielodisplásico. Os pacientes que habitualmente vemos nós, como son os que reciben quimioterapia habitual de órgano sólido, non van a ser de alto riesgo e, polo tanto, non vai estar indicada a profilaxis antimicrobacteriana. A indicación é moi controvertida polos riscos que conleva, vense de desarrollo de resistencias, de efectos adversos e toxicidade das quinolonas, neste caso, que é o antibiótico elixido, e sobre todo eso, a facilidade de favorecer resistencias e que no futuro eses pacientes vayan ter infeccións por bacterias multiresistentes. Sí que se reflexa na bibliografía que non está indicado dar profilaxis, aínda sendo pacientes de alto risco, en zonas nas que a resistencia de bacilos gram negativos sea maior do 30%, o sea, do 20%. Entonces, no noso caso, en España, vemos aquí que no 2024, collendo un exemplo dos E. colis, hai un 30% de resistencia a fluoroquinolonas, polo tanto, probablemente no noso medio non está indicado esta profilaxis. En canto á profilaxis antifúngica, diferenciamos profilaxis frente a cándida, aspergillus e histoplasma. A cándida utilizase o fluconazol e en profilaxis primaria van ser sempre os pacientes que dicíamos de alto riesgo, trasplante de progenitores hematopoiéticos en fase neutropénica, leucemias agudas en fase de inducción, si presentan outros factores de riesgo, antibioterapia previa, que teña un catéter central, nutrición parenteral ou mucositis. Ademais, tamén está reflexado despois do trasplante de fígado e a profilaxis secundaria nos pacientes que tuveran candidiasis invasora antes de dar os ciclos de quimio. Para aspergillus utilizas o posaconazol ou voriconazol e, de novo, a profilaxis primaria está indicada en pacientes con leucemia mieloide aguda ou síndrome mielodisplásico en fases de tratamento de inducción, sobre todo en momentos de alta incidencia de aspergilosis pulmonar invasiva e tamén no trasplante de pulmón. A profilaxis secundaria indícase naqueles pacientes que xa tuveran unha aspergilosis pulmonar invasiva durante a fase de neutropenia posquimioterapia. E a profilaxis para histoplasma é profilaxis secundaria con itraconazol en pacientes que tuveran histoplasmosis previa e estén inmunodeprimidos. En canto a pneumocistis girovecii, que é o patóxeno no que se usa profilaxis por máis conocido, pois utilízase o Septrin a dosis de 800-160 mg 3 veces á semana, no caso de que o paciente este inmunodeprimido por recibir corticoides a dosis de máis de 15-20 mg día durante 2 ou 4 semanas, pacientes tratados con alentuzumab,
con anti-TNF como adalimumab, infliximab, en pacientes con VIH con CD4 menos de 200 e en trasplantes de órgano sólido nos 6 a 12 meses despois do trasplante. E tamén, como sempre, durante o tratamento da inducción de leucemias agudas e receptores de trasplante de ALO-TPH. E tamén nas pautas de R-CHOP cando se dan cada 14 días en lugar de cada 21. En canto a profilaxis vírica, vamos a diferenciar a profilaxis frente a virus herpes simple e virus herpes zóster, citomegalovirus e hepatitis B. Herpes zóster e herpes simple, a profilaxis primaria dase en pacientes que teñan seroloxía positiva para eles, nos pacientes que van a recibir inducción de leucemia aguda ou trasplante de proxenitores hematopoyéticos hasta que se resolva a neutropenia ou a mucositis. En trasplante de órgano sólido durante máis ou menos 3 meses, a non ser que reciban profilaxis frente ao citomegalovirus, que entón xa non necesitan profilaxis para o herpes simple ou herpes zóster. No caso de linfomas, mielomas e outras hemopatías, en tratamento de análogos de purina, en pacientes que reciban fingolimod con corticoides a dosis altas, elintuzumab, clarividina, por exemplo, e está reflexado a profilaxis secundaria en pacientes con antecedentes frecuentes, o sea, de episodios frecuentes, como en pacientes non inmunosuprimidos, básicamente. O que se utiliza é o aciclovir en dosis de 400-800, según onde se revise, e tamén se pode considerar a profilaxis con valaciclovir. A profilaxis para o citomegalovirus diferenciamos o trasplante de órgano sólido, no que a profilaxis está indicada iniciar nos primeiros 10 días post-trasplante e vais a dicir a duración da misma en función do riesgo que teña de sufrir esa infección. No caso de pacientes donantes que reciban un órgano dun donante positivo e les sean negativos, está indicado durante 6 meses e en trasplante pulmonar se prolonga 12 meses. Se hai riesgo moderado, o sea que o receptor é positivo, 3 meses. E nos pacientes de baixo riesgo, donde tanto o donante como o receptor son negativos, poden ou non darse profilaxis ou só 6 semanas tras o trasplante. E no caso do trasplante de progenitores hematopoyéticos, dado que o tratamento que está indicado como profilaxis, que é o valganciclovir de primeira opción, ten bastante toxicidade hematolóxica, nestes casos prefírese facer un tratamento anticipado. E habería que facer PCR semanal de citomegalovirus durante os 100 primeiros días post-trasplante e iniciar a profilaxis cando se detecte o DNA. Tamén está indicado en persoas que reciben elintuzumab e no caso de que haxa un rechazo agudo ou situación grave de inmunodepresión, tamén se pode reiniciar ou prolongar a duración da profilaxis. En canto a profilaxis de hepatitis B, vamos a diferenciar pacientes que teñen antíxeno de superficie positivo, no que aqueles que teñan alto riesgo de reactivación, ben sea por trasplante de proxenitores hematopoyéticos ou recibir anti-CD20 como rituximab ou anti-CD52 como elintuzumab, habería que pautar profilaxis con tenofovir ou entecavir e continuar 12 meses tras finalizar o tratamento inmunosupresor. 18 meses si é cos anticorpos monoclonales que están aí. Habería que monitorizar ADN viral cada 3 a 6 meses durante a profilaxis e unha vez finalizadas a profilaxis aos 12 meses, porque hai riesgo de que, aínda finalizado o tratamento inmunosupresor, se poida reactivar a hepatitis B. Despois, no caso de pacientes con anticorpo core positivo e de antígeno de superficie negativo, hai que valorar o riesgo. Si presenta ADN viral, hai que tratarse que estaríamos ante unha infección oculta ou unha mutante de escape, e se o ADN viral é negativo, hai que valorar o riesgo de reactivación. Si o paciente é de alto riesgo, o que dixemos antes de trasplante de TPH ou rituximab ou elintuzumab, habería que pautar profilaxis.
e no riesgo moderado ou baixo hai que facer un tratamento anticipado e determinar cada mes ou cada 3 meses o ADN viral ou a seroloxía e empezar a tratar no momento en que se detecte ADN ou se detecte a seroconversión. Despois, en canto a profilaxis de infección tuberculosa, está indicado en pacientes inmunodeprimidos que se diagnostiquen de infección tuberculosa, ben sea con mantús ou con IGRA, e teñan radiografía de tórax normal. Utilízase a isoniazida asociada a vitamina B6, un comprimido ao día durante 9 meses, e os pacientes nos que se indica van a ser aqueles que estén inmunodeprimidos por recibir corticoides, por trasplante tanto de órgano sólido como de proxenitores hematopoyéticos, que reciban tratamento con fármacos biolóxicos, que teñan cáncer de pulmón ou cabeza de cuello porque teñen máis riesgo de ter infección por tuberculosa e desarrollar enfermedad tuberculosa, e infección por VIH. Actualmente tamén está indicado facer cribado en pacientes con neoplasias de órgano sólido que reciban inmunoterapia, tanto nivolumab como pembrolizumab. O marco aí en negrita porque me dá a impresión de que estes pacientes non se fai cribado. E xa para finalizar, como conclusións, destacar a importancia de identificar os pacientes en riesgo de inmunosupresión, valorar a indicación da profilaxis e a duración, adecuar a indicación da profilaxis ás características dos pacientes e a epidemioloxía de cada centro tendo en conta a sensibilidade dos microorganismos. Considerar os riesgos da profilaxis antimicrobianas, como son a selección de microorganismos resistentes, a alteración do microbioma, a toxicidade do propio tratamento profiláctico, interaccións con tratamento de base e, finalmente, que non nos incluín na sesión, recordar que os tratamentos inmunosupresores máis clásicos e tratados hoxe hai que añadir as novas terapias como son o CAR-T, que aumentaron moita supervivencia e o pronóstico de pacientes, pero tamén aumentaron o riesgo de infeccións oportunistas e a necesidade de estrategias de profilaxis máis personalizada. E xa estaría. Sí? Eu empezaría. Non sei como se suele facer, pero sí. ¿No? Sí. Sí, porque ademais, se esperas as 2 ou 4 semanas, igual arriesga hasta que non veña a consulta ou a que non se cite, sí.